E bueno, isto. Entón, o problema que ten o gandeiro é que encontra este xurro do separador moi líquido, entón está empezando a botarlle a cama quente. Toda esta cama quente se vai metendo aí para que, ademais de quitala adiante, se meta nun recipiente correcto, acorde ás regulacións, pois lle dean máis calidad ao abonado. Entón pensaban de utilizar o uso dun promotor ou dun inóculo para mellorar a fluidez se lle bota moito sólido para que non sedimente, vale? Entón eu, baixo a miña experiencia, pois eu vendo isto, pois xe lle dixen que o bioreactor, pois estaba funcionando bastante ben, está funcionando moi ben. Agora, o que lle dixen é que antes de botarlle a seguinte alimentación ao bioreactor hai que esperar para ver como vai traballando isto. E no caso de que sea necesario introducir un promotor para aumentar ainda máis a fermentación, vale? Pero iso, en principio está traballando ben. Bueno, isto ten aquí ahora a capacidade tal, dixeron que é 1,5 millón de metros cúbicos. É iso, esa é a razón de que este fervendo así, é o promotor da fermentación heteroláctica, que se lle pode meter para acelerar aínda máis, acelerar máis esta degradación e que se mezcle máis, non? Ben, bueno, quedamos de volver a semana que ven para ver como se vai tragando este material que botaron, para ver que pida máis, que é o que lle dicía o gandeiro. Ti tens que ver co foso este bioreactor pida máis. E así se pode ir metendo máis a cama quente para que a vai asimilando mellor e mellor, para que a vai asimilando e así mellorando tamén a calidade do abonado. Eu lle podería vender o promotor da fermentación heteroláctica para que vaya máis rápido, pero bueno, vemos como vai traballando. E iso, e máis adiante pódese introducir o promotor da fermentación para acelerar a asimilación daquela pila de cama quente. Vale. Iso, bueno. Catro días máis tarde, estamos por aquí. Hoxe nos dixo que botaran aquí a 1 da tarde e xa se estendeu hasta lá. O sea, a súa impresión é que vai ben, que o come ben. Isto botaron a 1 da tarde e xa está comendo. E agora son as 6. Bueno, pois aquí o temos. Despois de botar a cama quente aquí onte á tarde, pois ainda está así. A verdade é que ampliou un pouco contra o fondo, pero bueno, ampliou un pouco contra o fondo, pero ainda lle falta un chisquiño. E bueno, ves aquí que, por exemplo, esta basta de aquí parece que se vai desfacendo, vai no comendo pouco a pouco, levalle tempo, pero bueno,
Parece que vai comendo así pouco a pouco. Botaron todo aquí abaixo, en principio foi se expandindo. Pero bueno, parece que pouco a pouco, parece que vai trajando, parece que sí. Vamos ver. Efectivamente. E aquí vese mellor como vai comendo. Bueno, ganadería. Estamos aquí, parece que xa despois dunha semana. Sí, vese máis descomposto, pero bueno, ten unha costra xeitosa, porque os paxaros andan por enriba da costra sin problema. Entonces, bueno, parece que vai comendo, non? Parece que vai comendo. Eu xa lle recomendei que foron dando unha axuda, pero bueno, eles son máis reacios a seguir dando axuda, a darlle algunha axuda, xa que o pozo en principio estaba moi líquido. Bueno, terminamos de botarlle agora o promotor e máis o inóculo de batería ceolática. É iso. Bueno, aquí estamos apuntando cara ás balsas, pero non se ve nada, é demasiado de noite. Vamos a ver así se me meto aquí onde lle botamos. Nada, non se ve nada aí abaixo, non se ve nada. Viramos de mañán para ver como vai a cousa, é pasado. Aquí estamos, 30 horas despois de botarlle o inóculo de batería heterolática e o promotor, e xa vemos como
aumenta a velocidade de degradación, xa se ve moito máis, con moito máis claros, si, aumentando a abertura, aumentando a separación entre os aglomerados de materia orgánica. Pode ver aí partes que antes non se vían, como se vai alcanzando a velocidade de degradación esperada. Aquí está, no que se botou a cama quente, esa espuma que ten, como noutra, é polo promotor. Esta típica espuma así que ten aquí é polo promotor que se botou. Aquí estamos na laguna na que se botou o promotor e máis o inóculo hai 72 horas ou menos porque foi á noite e agora é pola mañá. E bueno, vemos aquí como efectivamente vai progresando adecuadamente, vese máis espuma xa salindo por todos os sitios, non? Vai progresando adecuadamente. Aquí parece que estuvo caendo sólido de arriba,